auditorio de Chantada encheuse onte co talento musical interpretativo e as ganas de divertirse dos usuarios de Asdeme. Prepararon todo un espectáculo de música, canto e baile no que soaron temas moi coñecidos que contaxaban o bo humor e as gañas de festa entre o numeroso público asistente. O Festival de Asdeme foi novamente un éxito. Quedan agora coas imaxes que o demostran. Cuidado. Soltar